Vilagarcía prepárase para o seu desembarco en Fitur, pero vai no facer fora do stand de Galicia. A presentación da cidade terá lugar en Tour España, xunto coa do Concello de Vigo e a da Deputación de Pontevedra. O organismo provincial abandonara o ano pasado ese espazo por un encontronazo coa Xunta. O alcalde Vilagarcía di que o fan para ter unha maior proxección. Estamos moi satisfeitos de que se nos puxeran trabas nun lado e que nos dixeran que o stand de Tour España, porque é mellor expoñelo no stand de Tour España, que ten un pouco máis de alcance de chegada, por non decir bastante máis que non stand dunha comunidade autónoma, evidentemente. O goberno local asegura que nun primeiro momento petou unha porta da Xunta, pero que non houbo entendemento. Nos, nun primeiro momento, tamén fixemos petición a Tour Galicia. Dende Tour Galicia recibimos resposta de que ali só se podían facer presentacións de xeodestinos, diputacións ou comarcas. Deste xeito, o acto de Vilagarcía será o vindeiro xoves pola tarde. Presentarase como a cidade de Arousa a través da voz de algúns dos seus veciños. O protagonismo ten que ser dos cidadáns. Todo isto que estamos falando, faremos baixo un paraguas, unha marca, que é o que somos. Vilagarcía, eu creo que o decimos todos, non os vilagarciáns, sino en toda a comarca, que somos? Pois Vilagarcía que? Pois a cidade de Arousa. Ninguén pode decir, como pode decir Vilagarcía, que somos a cidade que hai en Arousa. Ademais, a cidade acompañará a Mancomunidade do Salnés nos seus actos. Ao mesmo tempo, a Delegación Vilagarcía manterá encontros con diferentes operadores, facendo especial fincapé no mercado chinés. Tamén, xunto co resto do organismo comarcal, manterán un encontro co Concello de Logroño, coa vista posta no fomento do enoturismo entre ambos territorios.